Potenciar o deporte feminino, difundir os éxitos das nosas deportistas e fomentar a participación da muller neste sector. Eses son os principais obxectivos do Tour Universo Muller, unha iniciativa do Consello Superior de Deportes e a Fundación Deportes Xoven, que chegará a Pontevedra no mes de marzo. Lo que pasará en Pontevedra los días 6, 7 y 8 es algo muy importante. Es algo que, una manera de que el deporte sea liderado por mujeres, pero practicado por todos. Un evento único en Europa por varios sentidos, porque somos los únicos que sacamos el deporte femenino de esta manera a la calle, sacamos los pabellones, los metemos en este caso en la Plaza de España, y durante los días 6, 7 y 8 de marzo, Pontevedra se va a convertir en la capital nacional del deporte femenino. O Tour Universo Muller aterrará en Pontevedra a fin de semana do 6 ao 8 de marzo. O venres pola tarde haberá un foro sobre muller e deporte. En el intervirán referentes nacionais e locais deste sector. A programación continuará o sábado con diversas actividades. Na Praza de España haberá 16 stands informativos para que as federacións participantes exhiban as súas disciplinas. A xornada completarase cun maratón de fitness. Una maratón de fitness con body combat, con zumba, aeróbic, para que todo ello gratuito, para que todas aquellas personas de ambos géneros, cualquier estado de físico que se quiera acercar a hacer otro deporte, que es el fitness, pues también lo pueda celebrar y al aire libre, porque seguro que nos va a acompañar el buen tiempo aquí en Pontevedra esos fines de semana, ese fin de semana, está contratado así. Vamos a disfrutar de un gran fin de semana de deporte y de O domingo, Día Internacional da Muller, levarase a cabo a carreira Pontevedra en forma pola igualdade. A proba comezará ás 11 na Praza de España. En ela poderán inscribirse ata 2000 persoas. As inscripcións están xa dispoñibles na web www.touruniversomujer.es a un prezo de 4 euros. Cuya recaudación íntegra va a estar destinada a FADEMUR, la Asociación de Mujeres del Ámbito Rural, en la que todo el dinero se le va a entregar a ellos para sus acciones sociales. Pontevedra converterase así na 17ª localidade española en albergar este Tour Universo Muller. No acto de presentación, tanto a presidenta da Deputación como o alcalde da cidade quixeron poñer en valor a importancia de dar visibilidade ao deporte feminino. As mulleres están dándonos moitísimas alegrías no deporte e eso que en España hai 33,8 millóns de deportistas federadas e federados, dos que somentes o 23% do total son mulleres. Solo o 23%. A verdade é que estas cifras arrepían, non? Non se corresponden cunha sociedade avanzada. Isto por que acontece? Porque as mulleres non visibilizan a outras mulleres referentes no mundo do deporte de élite. O Tour Universo Muller contará con dous padriños de excelencia. O padriño será Juan Saavedra, medallista mundial paralímpico de tiro. A madriña será a loitadora Lidia Pérez Touriño. Esta mañá fixéronselle entrega dos dorsais cero e das camisetas da carreira solidaria.